más importante es iniciar el proceso de participación, ¿no? Con lo cual, pues en los próximos meses pues nos desplazaremos parroquia a parroquia, haremos también una información previa para que los vecinos un poco estén enterados, que asistan y pues después puedan presentar las alegaciones. En este caso lo más importante es que lleve el tiempo que lleve, pues que puedan recibir la máxima información, las máximas alegaciones. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? O punto número 3 é a aprobación se procede do protocolo de irmanamento con Vilanova de Famalicao. Como é, Suso? Non te canso de decir, estuda. Vai o deber. Este asunto dictaminado comprende la aprobación del mandamento del Concello de Arteixo por Concello de Vilanova de Famalicao, así como o texto do protocolo de mandamento autonómico literal en tres idiomas que se vai suscribir en castelán, en galego e en portugués. Asimismo, se faculta a alcaldía para a asignatura del protocolo de mandamento en tres idiomas e para a realización de todos os actos inherentes a levar a efecto presente acordo e comunicar o acordo á cidade irmá de Vilanova de Famalicao. Vilanova, vai. Ben, así como manifestamos no pleno de febreiro cando trouxeron esta iniciativa como simplemente unha vontade, nese pleno nos abstivemos porque a información que tiñamos era ningunha. Tamén hai que decir que hoxe imos votar a favor porque na reunión posterior, concretamente na constitución do Comité de Irmandamento, recibimos todas as informacións que pedimos no seu momento por parte da Concelleira de Promoción Económica. Se nos presentou un protocolo, ademais dándonos a oportunidade de incluir aquelas cuestións que considerábamos interesantes. Tamén temos que decir que o protocolo marca unha serie de obxectivos xerais e recalcar aquí o que este grupo dixo naquela xuntanza, de que, por un lado, esas propostas ou eses obxectivos xerais tiñan que pouco a pouco irse desenvolvendo en cuestións moi concretas. Reiterar o que dixemos nesa reunión, onde manifestamos dúas propostas concretas por parte deste grupo. A primeira, para valorar e para ter en conta, é que o Concello de Arteixo colaborara cos centros educativos, sobre todo con aqueles que teñen ciclos formativos ou bachiller, para posibilitar a visita dos alumnos a Vilanova e visitar precisamente diferentes empresas punteiras que sabemos que existen no lugar. E por outro lado tamén facilitar que o sector de hostelería, comerciantes e a xente que se dedica ao agro, que todos sabemos as dificultades que están pasando, pues facilitar que poidan participar nas distintas feiras que se convocan con masividade en Vilanova, e desa maneira poder facilitar que os nosos produtos, os galegos e en concreto o noso Concello, sexan coñecidos alí e tamén poidan ter a opción de ser comercializado. Tamén comentamos nesa xuntanza, e creo que comentaron os compañeiros tamén do BNG e o Partido Socialista, non perder de vista a posibilidade de tratar proxectos conxuntos entre Arteixo e Vilanova de cara a poder optar ás diferentes líneas de subvencións europeas. Por lo tanto, pola miña parte nada máis, e reiterar o voto afirmativo á proposta do Goberno. Moitas gracias. Ben, bo día a todas e a todos. Con respecto a este punto, xa comentamos nos diferentes comités que houve de irmandamento, máis
o pasado mes no pleno, o protocolo non deixa de ser un documento de inicio, un punto de partida, que donde realmente se vai a desenvolver o irmandamento, si é simbólico ou si é máis profundo, vai ser nas próximas datas, donde se creen, digamos, os diferentes comités técnicos, pero de todas maneiras, agardando que sexa así e non se quede nunha mera visita a Portugal e que os portugueses suban aquí a Galiza, pois agardando que sexa máis profundo este irmandamento, e que se apliquen fórmulas de intercambio, como ben decía Charo, de cara ao estudantado, creando bolsas, e digamos, o que ten que facer o Concello, outro tipo de iniciativas educativas, intercambios culturais, idiomáticos, saber como se forma e como se educa en Portugal, que diferencias hai, todo isto temos que comprobar. Ten que servir tamén para crear un tecido económico industrial coa Vilanova, e aquí ten que entrar tamén o centro de formación a ter un papel clave, ten que formar a traballadores, ten que haber intercambios tamén co sur de Galiza, por decirlo así, evidentemente ten que servir para ver como unha cidade, mellor dito, un municipio de 130.000 habitantes ten só un 12% de paro, non como a nós que temos un 20 con 31.000 habitantes, sabendo que Portugal foi rescatada na súa totalidade, como afectou a crise en Portugal e que só teña un 12%. Temos que saber como traballan no desemprego, e hai unha boa páxina web da Cámara de Vilanova que así nos fai ver, porque teñen moitísimas iniciativas. Ten que valer tamén para coñecer e intercambiar tamén, a ver como traballan na acción social, que tamén teñen moitísimas iniciativas para os máis desfavorecidos. Temos que saber quitarlle o maior proveito a este irmandamento, porque senón non valería de nada. Non é de recibo tamén que tendo, digamos, xa o dixen nun comité, que tendo o mesmo ADN nós, os galegos, que os do norte de Portugal, se teña esquecido aquí o portugués. Sabemos que noutras comunidades do Estado o portugués é a segunda lingua porque favorece as relacións económicas e sociais e políticas con, e de todo tipo, Entón, noutras comunidades como Extremadura, vou poñer o exemplo xa, como Extremadura é o segundo idioma, e aquí se teña esquecido cando o galego e o portugués partiron da mesma orixe. Que máis? Pois, para rematar, tampouco é importante que vayan os políticos a visitar Portugal, coñecer Vilanova. Eso podemos facer nós, os nosos cartos e nas nosas vacacións. O importante é que se creen eses comités técnicos dos que falaba, que se reúnan, desenvolver estas actividades, estes proxectos, que son os que realmente van a favorecer, digamos, ao pobo de Arteixo e tamén, evidentemente, ao pobo de Vilanova. Nada máis. Sí. Ben, dende o principio coñecimos esta intención por parte do Concello de Arteixo e por parte do Concello de Vilanova. Dende o Grupo Socialista apostamos e seguimos apostando por todo aquilo que sirva para unir e todo aquilo que sirva para sacarlle un beneficio de cara aos cidadáns. Por lo tanto, todo o que sexa buscar fórmulas de comunicación, de diálogo e de traballo conxunto con calquer outra institución e que eso redunde nun beneficio para os cidadáns e para as empresas que aquí traballan, pois terá sempre o voto afirmativo do Partido Socialista.
Eso é o que dixemos nun principio. É certo que agora temos encima da mesa un protocolo que deixa de ser máis un manifesto de intencións, é máis genérico, e a partir de aí pois, temos que desenrolar pois, cales son os puntos fortes e cales son as cuestións que nos interesan tanto a nós como o veciño municipio de Portugal para traballar, non? En ese sentido, pois, todavía botamos en falta pois, un documento que xa solicitamos no seu día no comité con máis contido de que é Vilanova, de cales son os puntos fortes de Vilanova a nivel social, a nivel económico, a nivel cultural e a todo tipo de nivel, porque hasta ahora nos guiamos polo que podemos ver nas redes ou nos documentos que pode haber por internet. Non temos unha documentación máis ou por miúdo do que hai ali. É algo que botamos en falta porque a partir de aí poderíamos pois, dar iniciativa política, non técnica, pero política, de cales son as cuestións que nos creemos que poden ser interesantes de cara a este mandamento. Nós non temos urticaria a ir a Portugal. Non creo que para o Concello de Arteixo sexa moi costoso coller un autobús e ir 5 persoas a Portugal e volver. Non creo que eso sexa o problema do Concello de Arteixo. Os gastos de cada un logo os paga cada un. Non necesito que nadie me pague nadie para ir a Vilanova e así farei, non? De feito, pois, estou comprometido a ir precisamente para coñecer in situ cales son as fortalezas e por que non participar nesas charlas tan interesantes que nos darán as asociacións textiles de Galicia e Portugal, que seguramente nos sirvan para ver tamén un dos puntos fortes que pode ser esa unión de cara a implantación de novos sistemas económicos tanto para aquí ou de comunicación precisamente no clúster da moda, que creo que é algo que debemos de evaluar. E máis tendo en conta o que falamos en moitas ocasións, que é a importancia tamén de aproveitar o que chaman as euroregións agora na Unión Europea e polas que se rixen en moitos casos as axudas e as líneas de financiamento de toda a administración. É importante explorar todas estas cuestións e unha delas é a euroregión Galicia, Norte e Portugal, que precisamente pode dar pé a que podamos solicitar e evaluar líneas de axudas que podan ser interesantes tamén para a nosa economía e a nosa sociedade. Eu xa falei da importancia, no seu día, da importancia de falar da educación, de falar da universidade, de intentar involucrar a Universidade da Coruña. E de feito, outro día coincidín cun dos representantes do rectorado da Universidade da Coruña nun acto diferente que leva temas de tecnoloxía e me dixo que estaría encantado de manter reunións co municipio de Arteixo. Me dixo que é moi interesante que non só traballen ca cidade da Coruña, sino tamén cara metropolitana. Evidentemente, están deseosos de ter outras líneas de axuda con respecto aos concellos limítrofes, porque tampouco están pasando o seu mellor momento a nivel económico na universidade e, polo tanto, todo o que se lles poda axudar, pois, ben. Eu creo que aproveitar a fortaleza dunha entidade tan importante como a Universidade da Coruña nun tema como este pode ser tamén moi interesante. Nós estamos de acordo en seguir indagando, en intentar axudar dentro das nosas posibilidades, pois a que isto poida fructificar en grandes beneficios a nivel social, a nivel cultural, porque tamén, evidentemente, somos países unidos, tanto pola lingua como pola cultura, como polo pasado, e creemos que hai moita materia para poder ter un mandamento fructífero. Espero que sexa así e non quede simplemente nun manifesto de intencións e que logo non se faga nada. Por nosa parte, teñen o voto a favor. Bo día a todos. A ver, pola miña parte, solamente agradecer a vosa colaboración, evidentemente, desde que se formou un comité. Espero que este mandamento vai a máis alá, como todo o que ides dicindo, que un pouco é a mesma liña na que se pretende traballar desde a miña consellería e tamén desde o grupo de goberno. Queda un pouco encima da mesa, vamos a firmar ese protocolo e logo que vou a pedirvos o mismo que vos pedí no comité. Traballo, nada máis. Gracias. Sabes que estades invitados a asistir, unha representación de cada grupo, e, bueno, pois, coñecer in situ o que é a propia cidade, coñecer tamén o que di Martín, a Universidade de Vilanova, non? Que creemos que pode ser un referente
importante para a mellor tamén traballar conjuntamente ca Universidade da Coruña e, bueno, pois a partir de aí pois xa vai depender de nós e do propio Concello de Vilanova que este protocolo se desenvolva e que poda ter beneficios conjuntos para ambos concellos. Sen máis, procedemos a votación. Votos a favor? O punto número 4 é dación de conta e ratificación do decreto da Alcaldía Presidencia número 574/2016 sobre subsanación de deficiencias na supervisión técnica dos proxectos de obras incluídas no PAS 2015 e no PAS complemento. Se trata de ratificar unas correcciones que se aprobaron por decreto da Alcaldía por motivo de celeridad para subirlo a la aplicación subtel de la Diputación y que fueron exigidos en fase de supervisión de proyecto. Y dar cuenta al Pleno para que lo ratifique y poderle dar también cuenta a la Diputación de que fue aprobado en el Pleno. Para ratificarse. Procedemos a la votación de la ratificación. Votos a favor. O punto número 5 é dación de conta de la providencia do xulgado de lo mercantil número 2 da Coruña relativo ao concurso ordinario. No, é unha dación de conta. Non hai acordo, non hai acordo. Non hai concurso ordinario 000-181/2013, sección primera, sobre deudor, augas municipais de Arteixo, sea acordos que procedan. Explicar que han llegado los textos definitivos y que en el momento que se ponga en marcha por parte de la Administración concursal aplicación práctica del plan de liquidación, pues se verán las determinaciones que tiene que tomar el Concello al respecto, nada más. E o punto número 6 é dación de conta do oficio remitido polo xulgado do contencioso administrativo número 2 da Coruña relativo ao procedimento ordinario o 322/2015 sobre FCC Aqualia, acordos que procedan, desestimento de la reclamación de responsabilidad contractual. Aquí el asunto del que se da cuenta es una comunicación de que la representación procesal de Aqualia desistía de la reclamación de responsabilidad contractual contra el Ayuntamiento por importe de 9 millones de euros, al entender que con la sentencia favorable al Ayuntamiento el Tribunal Superior de Justicia supongo que entendían que no iba a prosperar. El Ayuntamiento se había opuesto, entendiendo que además que resultaba inadmisible, y posteriormente a esta declaración ha ratificado el juzgado ese desistimiento resolviéndolo. Simplemente es que hay detrás del desistimiento la medida que además es beneficiosa para el Ayuntamiento. La reclamación de culpabilidad que Aqualia nos metía al Concello pues no ha sido aceptada por el juzgado. Desisten ellos, al revés. Bueno, pues son ellos mismos quienes desisten de esa reclamación de culpabilidad al Concello y bueno, pues ahora tendrá que seguir los procedimientos sobre la responsabilidad culpable hacia ellos, ¿no? Que es un poco lo que queda por definir en el juzgado y es donde está presentada la indemnización de 26 millones, pues un poco presentada por el Concello. El punto 7, el punto 8 y el punto 9, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG sobre a regularización catastral e a revisión de ordenanza sobre o IBI. O punto 8, moción presentada polo Grupo Municipal PSOE sobre a revisión catastral e a actividade do noso sector primario. E o punto 9, moción presentada polo Grupo Municipal PP sobre a solicitud do Ministerio de Facenda relativa ao IBI nas explotacións agrícolas en gandeiras. Bueno, se ha chegado a un acordo despois de negociar todos os grupos políticos de facer unha moción conxunta, ¿no? Unha moción institucional. O que pasa que tense que ler no que asuntos de urgencia. Vale. Cada uno retiramos a nosa, ¿verdad? Sí. Retiramos las tres. Claro. O punto número 10 é moción presentada polo Grupo Municipal PSOE sobre a declaración institucional pedíndolle ao Ministerio de Fomento
a elección da proposta de conexión do acceso ao porto exterior lagosteiro que incluye como alternativa a eliminación de peaxe da G55 entre a Coruña e Arteixo. Martín. Sí, tomo a palabra única exclusivamente para decir que por parte do Grupo Socialista vai se retirar do día esta moción, unha moción que creemos imprescindible, pero que por parte do Grupo de Goberno pediúsenos pois, ter un maior todavía comunicación e diálogo para fortalecela, para facela con máis contido e presentala pois, nunha vindeira sesión extraordinaria ao efecto de poder pois, aprobala por unanimidade. Por parte do Partido Socialista creemos que esta é unha das cuestións esenciais para o futuro do Arteixo e, por lo tanto, todo o que sexa unir esta corporación e ter un camiño común non será por o interese deste grupo de goberno de non facelo. Por lo tanto, retiramos esta moción, esperamos a concreción dunha nova convocatoria precisamente para falar deste tema e nos ponemos a disposición do grupo de goberno precisamente nun tema que creo que é esencial, como decía, para o futuro dos funcionarios. Bueno, neste caso, agradecer a disposición de todos os grupos políticos, non? Cando chamei ayer, onte, é verdade que eu creo que para todos é quizá unha das cuestións máis importantes que pode ter este Concello, non? Porque, sobre todo, pode hipotecar o futuro tanto de que son as nosas comunicacións e infraestructuras. É verdade que tamén esta semana ainda estivemos falando coa demarcación de carreteras, de estradas. Bueno, pois expoñéndolle un pouco a situación, é verdade que tamén estivemos falando coa conselleira, non? Instándolle, sobre todo, a facer esa mesa de negociación, que para nós é prioritario en ese sentido, que bueno, todo o que se xa dialogar é fundamental, bueno, pero tamén é verdade que aquí non entendemos esa insistencia por parte do Ministerio de Fomento de querer firmar a toda costa o convenio, non? É verdade que a conselleira ten as súas reticencias ou dudas sobre a firma dese convenio, están os informes jurídicos un pouco traballando, pero bueno, é verdade que non podemos entender como un goberno en funcións non pode, ademais, non habendo necesidade, querer insistentemente firmar ese convenio, non? De verdade, se me permitides, como estiven traballando moito neste tema, quixera facer unha cita que vai reflexar exactamente a situación na que estamos vivindo, non? Esta cita di: non nos atrevemos a moitas cousas porque son difíciles, pero son difíciles porque non nos atrevemos a facelas. É unha cita de Séneca, sencilla, pero que reflexa perfectamente a situación que estamos vivindo aquí no Concello de Arteixo. Se pode facer, se pode falar, se pode negociar, pero bueno, sí que é verdade que facemos un chamamento á Ministra de Fomento, á Consellería da Xunta, que por favor non firmen ese convenio antes de que se abra a mesa de negociación. O punto número 11, bueno, o que decía Martín, se vai celebrar, vamos a acordar as fechas, un pleno extraordinario, nese sentido monográfico, sobre este tema, onde entre todos, a participación de todos, e sobre todo facendo moi visual, para que un pouco se poda entender, sobre todo co tema dos trazados, faremos próximamente, vamos a acordalo, se non é, probablemente será a principios da semana que ven, non a seguinte, non? Acordar un pouco as datas cos portavoces, pero máis ou menos ao principios da semana seguinte, non da seguinte. O punto número 11, moción presentada polo Grupo Municipal PSOE para o control das bombas nos núcleos urbanos. Sí, bo día a todos e a todas. O motivo desta moción as reiteradas queixas que este Grupo Municipal está recibindo sobre os efectos secundarios de ter bombas nos núcleos, sobre todo os máis urbanos. A todos nos gustan as bombas, a todos nos gustan os animaliños, pero
todo con control. Entonces paso a ler a exposición de motivos e a toma de acordos ou a proposta de toma de acordos para que todo o mundo entenda de que vale. A imaxe de pombas alzando o voo entre as risas dos máis cativos levanos a pensar en tranquilidade e ledicia, pero detrás das pombas existen toda unha serie de riscos que, de non controlar a poboación desas aves, levanos a situacións de suicidade, deterioro e incluso a aparición de enfermidades ou agravamento dos trastornos respiratorios que padece moita xente no noso entorno. As pombas provocan coa súa actividade diaria multitud de problemas que podemos resumir nos seguintes: danos en edificios, mobiliario urbano e na visitación. Os excrementos das pombas causan a prematura corrosión e enferruxamento de algunhas estruturas de metal, danan a pintura dos coches, manchan as superficies onde se depositan e volvense esvaradillas nos días de choiva. Debido ao ácido úrico e ao ácido fosfórico contido nas feces das pombas, a pedra calcárea, o cemento e o formigón vense seriamente deteriorados. O constante picoteo que realizan sobre tellados, cubertas de fachadas ou protección externas para baixantes de augas fan que estas se vexan seriamente deterioradas. As estruturas de madeira vense afectadas polo desenvolvemento de fungos presentes nas exposicións das pombas. En canto á vegetación, as árbores e plantas novas poden verse afectadas pola acción destas aves. Sucidade. Cada pomba produce anualmente uns 12 kilos de excrementos que se esparcen por calquera superficie, e incluso por riba da xente que pase por unha zona abondosa destas aves. Contaminación de auga e alimentos. Contaminan a auga potable, bebedeiros e tanques de auga en edificios, así como os alimentos cos seus excrementos e plumas. Problemas de saúde. As pombas son portadoras dun gran número de enfermidades e de parásitos externos. De igual forma, poden agravar as enfermidades do aparato respiratorio. Ruídos. As pombas constantemente están arrolando, especialmente nas primeiras ondas da mañanciña. Cando voan, as ás baten unhas contra outra, facendo un ruído característico. Cando hai grandes concentracións destas aves, o ruído producido transformase en molesto para as persoas. Obstruccións de ventilacións, canalóns, baixantes de aguas e incluso desactivación de alarmas. Risco de caídas. Acumulación de excrementos na vía pública causa esbalóns e caídas, especialmente os días de choiva. O Grupo Municipal Socialista é coñecedor do gran malestar da poboación de Arteixo en relación ao cúmulo de excrementos que se pode ver nas beirarrúas dos núcleos máis urbanos do Concello. Dende a Consellería de Medio Ambiente parece que só toman cartas no asunto cando hai denuncias de particulares e parece que non é consciente do malestar da poboación e os riscos aos que están sometidos, así como os gastos derivados da actividade das pombas en canto á sucidade e deterioro de edificios, tanto públicos como privados, así como os riscos para a saúde das persoas. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Arteixo presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal o seguinte acordo. Primeiro, por parte da Consellería de Medio Ambiente se inicia un estudo de incidencia da actividade das pombas nos edificios públicos, mobiliario urbano e beirarrúas. Segundo, por parte da Consellería de Medio Ambiente se implementa un programa de control de pombas nos núcleos urbanos. Terceiro, por parte da Consellería de Medio Ambiente se realiza un programa de información á cidadanía para minorar o impacto desas aves, onde se inclúen consellos para proteger os edificios, actitudes que non se deben realizar para evitar a súa proliferación, etc. Somos conscientes de que non toda a problemática das pombas é solucionable polo Concello, polo Goberno Municipal, polo Concello, pola Consellería de Medio Ambiente. Hai moitos temas que afectan a edificios privados que deben ser os propietarios os que intenten solucionar este tema. Agora ben, tamén é responsabilidade do Concello facilitar a información e a axuda posible a eses propietarios para evitar este tipo de problemas, xa que as pombas todos sabemos que naqueles edificios que están abandonados ou terrazas, tellados e demais suelen anidar. De momento nada máis, gracias. Sí, a min gustaríame comentar un par de cuestións. Eu, francamente, non sei, non teño coñecemento polo miúdo de se hai moitas queixas ou poucas. Sei que pode haber problemas puntuais, tanto co tema das pombas como co tema, sobre todo, das gaivotas, que en zonas costeiras eu creo que é o que máis afecta, e hai incluso en concellos onde hai un teléfono de atención para ir quitar determinados niños e poñer unhas cosas moi simples que son tanzas a veces, simplemente.
pero bueno, con moita filosofía tampouco estou totalmente de acordo, dicir, porque podemos tamén, quero dicir, tamén os gobernos fan ruido, verdade, a mí personalmente non me molestan. Claro, entón, o problema da limpeza, efectivamente, creo que limpando adecuadamente as beirarrúas e pasando habitualmente por onde poida haber máis este problema puntual, podo entender que ten fácil solución e algunha medida en concreta. Quero dizer, se hai edificios abandonados, non debería habelos, deberían urbanísticamente procederse para que esos edificios se rematen ou se acondicionen, etc. Pero bueno, non sei, teño moitas sensacións encontradas a respecto da moción. É dicir, eu creo que hai efectivamente un problema de concienciación cidadana tamén. Hai problemas, eu creo que de falta de limpeza en moitísimos núcleos tamén rurales, non só urbanos. Tamén é certo, por exemplo, que quero poñer en riba da mesa que aquí hai unha ordenanza aprobada polo tema dos cans e todos vemos como está o concello moitas veces, pero o urbano e o rural, e por tanto creo que deberían de ser actuacións efectivamente. Pódese falar cos técnicos de medio ambiente, eu creo que ademais hai unha persona que é especialista nisto, e que podría perfectamente decirnos aquí que medidas adoptar con esta cuestión. Non teño moito máis que decir, porque francamente, non considero que sexa un problema urxente agora mesmo, nin que sexa un gran problema que haxa ruidos ou non, e que poida haber actuacións concretas, pois non sei se se están facendo, gostaríame que se aclarase tamén por parte do responsable de medio ambiente, que terá máis datos puntuales. En todo caso, cando quero dicir que nos gustaría que se nos explicase se cando se producen esos problemas, como se procede, se se está procedendo ou non, cantas queixas hai ou cantas actuacións se están facendo. Gracias. Bueno, nós ante esta moción temos un sentimento contradictorio, porque se ben podemos estar de acordo que pode existir certo problema, certa problemática na sociedade de Arteixo, tamén é certo que sería botar por baixo o traballo feito durante estes últimos 4 ou 5 anos desde que estamos no goberno. Desde que nós estamos no goberno fixeronse plans de control xa das pombas, mediante a colocación de xaulas en determinados sitios, como ben diz na moción, sobre todo a primeira hora da mañá, sabemos os sitios onde se suelen poñer, ou pola tarde tamén teñen un sitio, e colocábamos xaulas a través dunha empresa con un contrato que facíamos cunha proposta de gasto. Estamos xa nunha segunda fase, porque non hai que olvidar que as pombas nunha dimensión son unha especie protegida, porque hai xente que é aficionada, teñen o seu para calquer daño que lle pode dar lugar a unha reclamación patrimonial. Entón estamos con un proxecto a través do pienso, é unha media de esterilización para que eses ovos das pombas no momento determinado chegue a eclosionar, que é unha forma de control. Eu estou de acordo tamén co que di Silvia de que a problemática sabémola, sobre todo no Concello de Arteixo, no núcleo urbano de Arteixo, onde sabemos que sistemáticamente ven na peatonal, ven na esquina de edificios e servicios sociales, ven na esquina da plaza do balneario, sabemos, ou aquí diante do Concello, sabemos que hai determinados puntos e estamos traballando neles. Por iso, falo un pouco o sentimento contradictorio, porque si estamos a favor, temos o estudio realizado, temos un pouco o control de pombas que temos facendo neste momento, e o informe que hai é o que che digo, incluso a propia colocación, como se fai en algúns sitios, de elementos disuasorios de asentamento, non deixan de ser punibles para os particulares, con cual realmente o particular pouco pode facer. A lei de protección dos animais neste sentido é bastante clara. Con cual, eu, sinceramente, non tengo ningún problema por votar a favor da moción, pero tamén quedar claro que nós estamos traballando neste sentido no día a día e que non vemos tampouco unha problemática tan forte como para manifestarnos de outro xeito. Moitas gracias. Pues alegrame saber que está habendo plans de programas que se están realizando no Concello para o control de pombas. As informacións que se nos transmitiron desde Medio Ambiente é o contrario, de que eran actuacións puntuais. De aí o motivo da moción. Dentro deses plans de programas, o que comenta o señor Amado do pienso hormonado para a esterilización é o máis adecuado e o que se está levando en grandes cidades como Ginebra, por exemplo. Está dando mellores resultados económicamente para o Concello, para calquera Concello, é o máis viable.
aparte de ser un medio pouco agresivo para as pombas en sí. Agora ben, queríamos saber, queríamos ter entonces unha copia, este grupo municipal que ter unha copia deses plans e programas que están desenrolando. Pois xa digo, consultados en medio ambiente, a nos dinos que non hai nada, que son actuacións puntuais. E dentro dese plan parece que non está incluída a limpeza das beiras rúas. A ver, estamos vendo constantemente, pero xa centímetros acumulados de excrementos das pombas, que provoca un montón de problemas, non só de poder esvarar os dias de choiva, como estes días que estaba chovendo tantísimo, e que en canto se seca, eso produce uns fungos, eso esparcese co aire e produce un montón de enfermidades, sobre todo respiratorias e incluso digestivas, como pode ser a salmonelosis ou histoplasmosis, en canto a problemas respiratorios, alergias comuns, agravamento de problemas respiratorios en personas con problemas previos respiratorios ou personas inmunodeprimidas. A limpeza non se ve, non debe estar dentro do programa. Gustaríanos que dentro dese programa tamén estivese digamos, unhas charlas, unha información, uns dípticos, información xenérica para que o que pode facer e o que non debe de facer a poboación en xeral para que non prolifere o tema. Tampouco imos esperar a ter 200.000 exemplares por Arteixo, por Villarreal, por Meicende circulando. Imos facer un plan preventivo. Se digo, a nós chegamos moitas queixas de distintas zonas, sobre todo as máis urbanas, do Concello, en canto a iso. Non é só o problema de ruídos, quizás ese é o menor dos problemas os ruídos. O maior dos problemas é a limpeza e todo o que xenera a proliferación dos excrementos que quedan libremente polas rúas, xa se saben cales son, e non só en Arteixo, sino nas outras zonas máis urbanas. As gaivotas tamén é outro problema, pero agora mesmo centrámonos nun problema que xa levamos moito tempo recibindo eso, queixas, suxerencias, por favor, que fagan algo. Entonces, resumindo, si está ese programa, alégranos moito saber que hai ese programa, queremos que a este grupo municipal se facilite unha copia dese programa e saber en que punto estamos. Estamos na segunda fase, porque estes programas de esterilización son programas a longo plazo, non son programas dun ano, 2 anos, incluso poden chegar a 10 anos, porque facer unha serie de fases, unha serie de controis e despois unha fase de seguimento. Gustaríanos ter ese programa detallado, cales son as actuacións e, se as actuacións de limpeza ainda non empezaron, que empecen. E, por suposto, que o persoal que se encargue da limpeza se lle dea os EPIs necesarios, porque non se pode limpiar así alegremente as heces, se lle dean os EPIs necesarios para realizar o seu labor con seguridade no seu traballo. Moitas grazas. Ben, vou intentar responder ao tema. Non hai un programa establecido que se dixen que estamos facendo actuacións mediante propostas de gasto anuales para o control de pombas. Segundo, si temos definido as zonas e está coa empresa que levamos feito isto, que é a Arumia, que levamos 4 anos facendo. Terceiro, fíxose desde a Concellería de Obras precisamente por problemas que daban na limpeza, porque temos perfectamente localizados os puntos en Arteixo, onde temos esa acumulación de excrementos. Creo que xa os falei antes un pouco claros os puntos. Quinto, a limpeza en Arteixo, é certo que todo é mellorable, que xa dixen fai uns meses aquí, uns días, cando se sacou o novo concurso de limpeza, pero penso que avanzou bastante a millora. Será cousa da empresa concesionaria que lle dé aos seus traballadores os EPIs. Non obstante, co sistema de fregado de máquina automática, que é o que suele limpar as aceras, ese EPIs non será, pero bueno, será reclamado. Xa digo, o importante para nós é manifestar o voto a favor ou a abstención, non? Teño os sentimentos contrarios porque digo, se non houbera feito, pois evidentemente teria que renunciar, pero isto nós facémoslo e non terei ningún problema en aportar a documentación que me solicita que será aportado. Co cual, votamos a favor por clima e non temos problemas. Gracias.
Bueno, lo único es agregar que, por ejemplo, en la zona de Meicende la mayor incidencia son las gaviotas, sobre todo del movimiento de la zona del embalse, que cuando están allí, pues a veces pues, que el movimiento cuando se desplazan todas conjuntamente, pues sí que provocan esa suciedad. Bueno, estaremos un poco pendientes, actuando en este primer caso sobre las bombas, como nos solicitáis, y bueno, pues a lo mejor podemos extender ese programa al tema de las gaviotas que se puedan dar en Meicende. En la zona de Meicende está claro que anidan en los acantilados de Bens, y bueno, pues habría que a lo mejor hacer allí pues, un acuerdo con Coruña para tener un poco la posibilidad de actuar también sobre esa prevención. Pues procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Vale. El punto número 12 es dación de conta do oficio remitido polo Instituto da Vivenda Solo en relación a escrito presentado polo Concello comunicado o acordo o pleno 28 de xaneiro de 2016 solicitando a Xestur a utilización do presuposto do 2016 para rematar o tramo da CP 512 ao seu paso polo futuro polígono de Morás. Hay una comunicación de Xestur en la que hacen referencia que están preparando una separata de un proyecto para dar mayor seguridad al tramo y que además se contrataron obras para unas reparaciones en este mismo año por importe de 46.430 euros. Lo único, reiterar que sí que es verdad que hicieron las reparaciones, pero también es verdad que están continuamente la reparación de los baches volviendo a saltar, ¿no? Ayer estuvimos también en comunicación con Xestur, le reiteramos pues esa situación que hay porque creemos que a lo mejor tienen que utilizar su sistema de parcheo porque están constantemente, sobre todo en la curva después del puente, eso es tapar y levantarse en pocos días, ¿no? Entonces a ver si inciden un poco más en es verdad que en ese sentido lo hacen de cuenta, seguramente harán una actuación mayor, pero a ver si pueden pues, un poco tapar, porque sí que es una vía utilizada por mucha gente para los movimientos hacia el país. Aunque no está en el orden del día, por un error, el punto 13 es la moción do BNG sobre o Centro de Saúde de Vilarrodrís. Entonces, sí, Silvia. Grazas. Ben, presentamos esta moción un pouco na liña do que xa se presentou tamén no Parlamento Galego para preguntar, non aquí para preguntar, pero no Parlamento presentouse para preguntar realmente cal era un pouco a estrategia que tiña o Sergas para cubrir as prazas do novo centro de saúde de Vilarrodrís. Non, ainda non hai contestación, mas creo que é un tema moi importante porque estáse finalizando esa obra e as informacións que nos chegan por parte do persoal do Centro de Saúde de Arteixo e tamén por algún persoal do propio Sergas, que así o informou a xente, a traballadores e traballadoras de outros centros de saúde, en concreto a delegados incluso sindicais, non? De que en principio a previsión era esta, pois creemos que, como digo, é un tema moi importante e que o Concello se debe posicionar pedindo, anticipándose a pedir que se cubran esas prazas e esos servizos coa creación de novas prazas e non desprazando xente do Centro de Saúde de Arteixo tal e como se está ofrecendo para o de Vilarrodrís, non? O Centro de Saúde de Vilarrodrís comezouse a construir no ano 2015 e a día de hoxe non existe información oficial, só declaracións de prensa sobre cales van ser os servizos cos que se vai contar. O xerente do Sergas anunciou nesa inauguración de obras que o centro contaría con 7 consultas de medicina xeneral, 7 de enfermeiría e unha polivalente, traballador e traballadora social, despacho de coordinador e unha sala e unha consulta de fisioterapia, unha sala de extraccións e unha sala técnica. Tamén, segundo estas informacións, aos medios de comunicación na área de pediatría habería 2 consultas, ademais doutra para a enfermería pediátrica. A todo o anterior engádese a área de administración, o arquivo, almacéns e outros servizos comuns. Mais disto non temos ningún tipo de información oficial.
Porén, outras informacións apuntan a que non se van crear prazas novas, estando previsto desprazar persoal do punto de atención continuada de Arteixo ao novo Centro de Saúde de Vilarrodrís. Neste sentido, é necesario lembrar que o Concello de Arteixo ten máis de 30.000 habitantes e só ten un servicio de tarde e de urxencias no PAC de Arteixo, que ademais está completamente saturado. No punto de atención continuada do núcleo hai problemas na cobertura das baixas e das vacacións que afectan aos diversos servizos do centro, ocasionando listas de espera importantes e diversos problemas de atención. Na área de pediatría, pese ao elevado índice de natalidade que hai no Concello, recentemente o servizo de tarde estivo sen cobertura durante 3 días e ou ben os usuarios e as usuarias eran atendidos e atendidas por un médico de familia ou eran derivados directamente ou derivadas ao Hospital Materno Infantil da Coruña, con todo o que isto supón de colapso das urxencias, etc. Polo tanto, o que se pide na moción é que o Pleno de Arteixo acorde solicitarlle ao Sergas e á Consellería de Sanidade que se creen prazas novas no Centro de Saúde de Vilarrodrís e que o Pleno do Concello solicite ao Sergas que de xeito oficial informe dos servicios cos que vai contar o novo centro para deste xeito poder o Pleno valorar e solicitar, se for preciso, melloras sanitarias máis amplas no Concello, tendo en conta as características sociais e a evolución poblacional do municipio. Gracias. Sí, non quero deixar de intervir para declarar o voto afirmativo do Grupo Socialista a esta moción e deixar ademais constancia, creo que antes falábamos do tema da necesidade da infraestructura de retirar a peaxe da G55 como medida importante de cara á infraestructura para Arteixo, pero hai outro tipo de infraestructuras importantes para o noso Concello e de servicios que non deberíamos de desbotar e que deberíamos de presionar ca mesma intensidade. En ese sentido, un deles é a sanidade e todo aquilo que ten competencias a Xunta de Galicia. Sanidade, educación, emprego, cuestións nas cuales creemos por parte deste grupo que dende o Grupo Popular no Parlamento de Galicia e dende o Goberno de Feijóo non se están levando a cabo as actuacións que necesitamos e só hai que ver como está o noso centro de saúde, como está a atención no noso centro de saúde, como está a cobertura dos especialistas e dos médicos de medicina xeral no noso centro de saúde para ver que non se están levando a cabo a posta en marcha dun servicio que debería de ser modélico nun concello que ten máis de 30.000 habitantes e que non ten os servicios axeitados para unha poboación tan importante e con tantos novos cidadáns que chegan a este concello. Eu creo que é importante que se presione o Ministerio de Fomento para que leve iniciativas para a retirada desta infraestructura e outras que creo que tamén estamos de acordo, pero tamén é moi importante presionar ao Goberno de Feijóo para que leve políticas activas moito máis importantes con respecto á sanidade, con respecto á educación, que tamén estamos saturados, e con respecto ao emprego, que xa sabemos como está nun concello como o noso e que non se vai a solucionar con simples escuelas, taller, que o único que dan é emprego para hoxe e fame para mañá. Creo que é importante que a Xunta de Galicia se implique, que garde cartos e que invirta nun concello como o noso e que neste caso, na posta en marcha nun centro de saúde, que seguro que vai a ser inaugurado a bombo e platillo por parte da Consellería de Sanidade, veña tamén cos efectivos suficientes para poñer en funcionamento e para que atenda aos cidadáns que vai a ter na súa competencia. Eu creo que non sería de recibo ver como se abre un novo centro de saúde e que os médicos e os especialistas sigan sendo os mesmos que xa temos no centro de saúde de Arteixo. Sería unha malísima noticia para o noso concello. Por lo tanto, todo o noso apoio e todo o noso empuxe cara ao grupo de goberno para que tamén exixa que estas prazas, que por certo, en principio salir non salen na oferta de traballo do Sergas para este ano 2016, se creen que dote precisamente de persoal e de servicios algo tan esencial como é a saúde dos nosos veciños, que tamén é parte e implica. Hola, bons días a todos. En primeiro lugar, pois nós íbamos a apoiar a moción, porque de feito levamos anos traballando neste proxecto para a mellora da
para facilitar aos veciños de Arteixo pois, a cercanía aos servicios de saúde. E, polo tanto, entendo que esta incertidumbre anteriormente pois non surdira porque é certo que o goberno do Partido Popular o que está movendo este proxecto. Como ben iniciades a moción, pois empezouse a construir o proxecto no ano 2015. Empezouse a construir, ademais, con un presuposto de execución de 2,8 millóns de euros. Polo tanto, é o Partido Popular o que está a mover este proxecto. Daí entendo as incertidumbres que ocasiona. Dende logo, a nosa preocupación fundamental son os veciños de Arteixo. Polo tanto, estamos a traballar, se nos reunimos con responsables do Sergas, nos reunimos con o xefe de servicio do Centro de Saúde de Arteixo, coñecemos a problemática que hai e por iso estamos a traballar no tema. En canto ao proxecto, estamos na primeira fase, estamos na construcción, estamos finalizando as obras, ese é o primeiro paso. E no segundo paso é planificar a dotación, tanto dos recursos humanos como tecnolóxicos e do equipamento necesario. Por lo tanto, é evidente que vamos a loitar porque os medios sexan os adecuados. Por outra banda, tamén temos en conta a poboación e as necesidades sociais de Arteixo e tamén estamos a loitar, vamos a ter un servicio de fisioterapia que é algo novo no Concello, que hai que ter en conta e que poñer encima da mesa. Vamos a ofrecer un servicio de fisioterapia aos veciños de Arteixo. Non vai a ser necesario ir á cidade da Coruña pois para recibir este servizo. Por outra banda, estamos tamén negociando para que podamos ofrecer unha unidade de saúde mental e desta maneira mellorar a accesibilidade da atención psiquiátrica aos veciños de Arteixo. E por outra banda tamén a área da muller, é dicir, poder dispoñer dunha sala de educación maternal na que actualmente non dispoñemos. Somos coñecedores que o Centro de Saúde de Arteixo non está nas condicións máis óptimas, por iso se está traballando tamén en esa liña. Entón, si se vai a dotar este novo centro con unha sala para a educación maternal. Por outra banda, consideramos que é moi importante que poñer encima da mesa que vamos a acercar o recurso aos veciños da parroquia de Oseiro e toda a zona, tanto Pastoriza. Vamos a acercar os recursos a máis de 15.000 habitantes. Polo tanto, isto hai que poñer encima da mesa. E logo as inversións que se están a facer. Entonces, estamos nese primeiro paso e agora mesmo estamos reorganizando se fosse necesario. Hai que valorar os recursos humanos que dispomos tanto no Centro de Saúde de Arteixo como no Centro de Saúde de Meicende, e unha vez que coñezamos as necesidades reais, veremos se é necesario a reorganización do persoal vixente ou incrementar as prazas. Pero sí quero deixar importante que o Partido Popular leva traballando todos estes anos en este proxecto, seguimos traballando en elo. Tamén hai que poñer encima da mesa que, ademais dos servicios que xa estamos dispondo, vamos a ofrecer novos servizos, é dicir, o de fisioterapia, que xa foi público, os servicios de fisioterapia. Tamén estamos traballando no ámbito da muller e tamén estamos a traballar no ámbito da saúde mental, que probablemente nuns meses xa podamos disfrutar destes servizos. Nada máis, vamos a apoiar a moción. Varias cuestións. Resulta un tanto contradictoria a intervención da portavoz do Partido Popular, porque por un lado apoia a moción para que se dote de prazas novas, pero por outro di que se van a estudar. Eu creo que o Sergas xa debería ter estudado a cales son as necesidades sanitarias que ten este concello. Creo que o debería de ter feito, porque senón malimos. É dicir, se a estas alturas da película non sabe a cantidade de servizos ou de facultativos ou personal administrativo que necesita o Concello de Arteixo, pareceme bastante criticable. Bastante criticable. Entón, o que é unha realidade é que non hai unha previsión agora mesmo e que os servicios sanitarios básicos no Concello non están cobertos. E aquí temos debatido moitísimas veces, non é a primeira vez que ven en moción sobre os recursos sanitarios que ten este Concello e a eiva tan grave que ten este Concello. É dicir, non é normal que nos últimos anos se precarizara moitísimo máis a asistencia sanitaria no Concello. Por moito
que en Meicende se incrementara unha praza de médica. É unha realidade que, por exemplo, a pesar de que temos unha poboación moi nova, que ten familias que traballan e ten obrigas tal, non haxa un servicio de tarde. Por exemplo, porque non todo o mundo ten disposición a ir a determinadas horas ao médico, ou non a todo o mundo lle facilitan que poida ir a determinadas horas por cuestións de horarios laborais. E hai moitas máis cousas. Falamos dun fisioterapeuta, igual teria que haber dous. É igual que o tema do odontólogo, é que é totalmente insuficiente. E houve unha época ainda era peor, que estaba compartido coa poboación de Sala. Pero é que máis, é que cando esa odontóloga, que por certo é moi boa, está de vacacións e o avisa con 6 meses de antelación, son incapaces de cubrir a súa praza. Incapaces, e xa non digamos se se pon de baixa como pasou fai un par de anos ou un ano, en que tiveron que dar de baixa, tiveron que crear unha lista de espera que era de 4 meses. Quero dicir, hai unha falta de previsión evidente. E a min preocúpame, Inés, que se diga que se vai ainda a estudar cal vai ser a futura dotación. Claro que me preocupa. Claro, pois pero que eu creo que o Sergas debería de ter estudado, igual que debería de ter estudado todas as necesidades que hai na comarca, porque este problema que agora se está dando un arteixo da posibilidade de que non se creen prazas novas, que é unha realidade e que nin siquiera outro día o Sergas, a xerencia do Sergas foi capaz de negarlle aos representantes sindicais nunha reunión que tiveron a semana pasada, non foi capaz de decirlle realmente o que iban facer. Eu creo que o deberían de ter moi estudado, porque eu supoño que cando se planifica a posta en marcha de infraestructuras que costan moitos cartos, haberá unha planificación previa das necesidades, ou é que se fai en función da cor política. Quero pensar que non. Quero pensar que cando se fai un centro de saúde novo en Cambre, será porque é necesario facelo e saberán as necesidades que hai para poñelo en marcha. E cando se planifica un centro de saúde en Vilarrodís, eu quero pensar que o fan atendendo os criterios de poboación, de servizos, de necesidades desa poboación, porque entón non entendo nada. Claro. Eu entendo que eso previamente debería estar todo estudado. De todos os xeitos, agradezo que se apoie a moción, pero non que se apoie como se teñen apoiado outras cousas aquí, sino que haxa unha implicación activa, porque aquí temos apoiado cuestións tan importantes como o tema da dotación do Centro de Orientación Familiar do Ventorrillo, que sigue sin solucionarse, e a min iso tamén me parece un tema prioritario e esencial para a saúde da poboación de Arteixo. Sin embargo, non vexo tantas páxinas dedicadas a eso, nin tantas declaracións. Ou o que pasou no Chuac co tema da asistencia sanitaria ás mulleres que teñen que abortar. A mí iso tamén me parece importante. Por lo tanto, eu pido que haxa unha implicación bastante máis activa, que haxa unha reclamación moitísimo máis activa e que haxa un apoio, dende logo, moito máis forte, reclamando servicios que son esenciales e básicos, e polos que xa pagamos, previamente. Quero dicir, que eu, eso é o que pido, non? Gracias. Sí, a verdade é que a veces escoitando dá a sensación de que ou non usan os centros médicos de Arteixo ou están fora da realidade. Que calquer cidadán neste concello saiba, calquera dos que usan, porque ao final os centros médicos, por suerte ou por desgracia, temos todos que utilizalos, saiba das deficiencias que están sufrindo os cidadáns con respecto ao servicio de atención médica, da falla de cobertura dos médicos e dos problemas que estamos a vivir en Arteixo, resulta preocupante. Eu volvo a repetir que é necesario por parte do noso goberno local, que ao final é o goberno máis cercano aos nosos cidadáns, que presione precisamente nunha materia que eu creo que non debería de existir ningún tipo de dúbida, para que se desenrole precisamente das mellores das maneiras. Mire, eu fai pouco tuve que acudir a urxencias daqui do Concello de Arteixo, un horario que non era un horario xa habitual. E resulta que non me puideron atender, non tuve ningún tipo de atención, me tuve que ir a un centro médico máis grande da cidade, porque non había ninguén, porque o médico de urgencias salira cunha UBI destas móviles ou con unha
unha ambulancia a atender a un dos máis de 30.000 habitantes que temos neste concello. Eu, claro, presentei unha reclamación á Consellería e me decía o propio empregado do Sergas, que estaba ali atendendo a mesa, me decía que é curioso porque fai anos en Arteixo había 2 médicos ao servicio de urxencias cando non estaba aberto o centro médico. É curioso, o sea, estamos moito peor que fai moitos anos, moito peor que un concello que pasou de ser un concello pequeniño a ser un concello de máis de 30.000 habitantes. Entonces, cando un ve este tipo de cuestións, que pode esperar do goberno da Xunta de Galicia? Cando non cubre as baixas dos médicos, cando non cubre as vacacións, cando non cubre os especialistas. Eu creo que, de verdade, ou toman cartas no asunto e presionan de igual maneira que fan coa ministra Pastor, co Conselleiro de Sanidade, ou temos un problema encima da mesa moi grave, porque hai un dato que, claro, o Sergas non saca estas plazas a concurso neste ano 2016, por tanto, no 2016 non vai haber novas plazas para este centro médico e, por tanto, podemos vernos nun problema moi gordo de ter que utilizar os mesmos efectivos que xa temos no concello. Eu creo que esta é unha batalla que temos que pelexar e que temos que apretar todos xuntos. En ese sentido, como digo sempre, nos terán o seu lado. Non chega simplemente con declaracións de intencións, chega con posicións de forza, non chega con cartas do conselleiro dicindo que está moi contento e dalle unha hora boa ao alcalde pola súa preocupación polo tema da vacuna da meninxite. Non chega eso, chega que se fan cuestións e que se leven a cabo cuestións serias con respecto a ese, non que os nosos veciños teñan que ir a vacunar os nenos a Portugal como está pasando actualmente, non fai anos, actualmente. Por lo tanto, señores do Partido Popular, póñanse as pilas e presionen en unha infraestructura que é básica para a sociedade, moito máis incluso que a circunvalación que pode significar a autopista, que é a nosa sanidade. Volvo a repetir que para nós a prioridade fundamental é a saúde dos veciños de Arteixo, polo tanto, sí que vamos a apoiar a moción porque consideramos que sempre se pode mellorar, de aí que digo, seguiré dicindo que estamos a planificar, porque sempre hai que planificar, e sempre hai que estudar, e sempre hai que reorganizar, e sobre todo cando temos un proxecto novo. E se che dou a razón, Silvia, en canto que é totalmente insuficiente, pero máis que totalmente insuficiente era fai anos era insuficiente, agora mesmo é unha realidade. Dispomos de unha infraestructura nova na que se vai ofrecer unha cercanía aos veciños de Arteixo e ao mesmo tempo vamos a ofrecer novos servizos. Non discuto de se van a ser suficientes, estamos estudiando en ese tema e o vamos ir vendo, pero primeiramente vamos a acabar a obra. E isto é un paso moi importante que creo que tamén hai que poner encima da mesa, vale? E non teño nada máis que dicir ao respecto. Bueno, sobre este tema, a ver, está bien la moción, y nosotros la vamos a apoyar. Nosotros lo que usted pone en la moción, pues ya lo llevamos reivindicando mucho tiempo, hablando con la Consellería, pero sí que un poco lo que le pediría a la oposición es cautela o una cierta prudencia. Es que está sin terminar el centro, Dios mío. Es que hace unos meses aún la crítica era que no se hacía el centro. Debe ser que se hizo el centro, ya no se puede criticar, ahora vamos a criticar que no va a haber médicos y el centro se está haciendo. Yo creo que falta de previsión, que sería una consellería, que es una de las más importantes de la comunidad autónoma, tanto a nivel presupuestario como a nivel de la gente, que yo creo que no. Y en estos momentos yo creo que usted sabe que la Consellería está planificando no solo el Centro de Salud de Villarrodrín, sino todos los centros que están intentando abrir. Yo creo que en este caso les pido un poco eso, no poner o carro antes que os bois, ¿no? Mira, a ver, mira, eu te digo que hai dos médicos que xa aceptaron o cambio, que eles mismos o pidieron. Eso xa o decidirá na Consellería. Sí, o decidirá.
Sí, no, poño, é que realmente a poboación da parroquia do Seiro que ven Arteixo vai a quedar aquí a Rodís, que entonces son desgraciados, vale que mira, non é debate. O centro de Vilarrodrín de inicio vai ter 4.800 usuarios. 4.800 usuarios. Que claro, que van a corresponder ao Seiro, Vilarrodrín, Rañobre, Frosel, Ponte, Sabón e o Moucho. 4.800 usuarios. Está ben que hai que crear novas prazas, que nós eso apoiamos. Pero se nós quitamos 5.000 usuarios do Centro de Saúde de Arteixo máis algún de Meicende, está claro que algún médico se tendrá que desplazar. E sobre todo, pregúntenlle vostedes, porque hai médicos que xa o aceptaron, o pediron eles. Médicos o pediron eles. Isto non é dicir, se quedanse médicos a Arteixo, se vamos médicos a Vilarrodrín, sino que se compensarán o tema das tarxetas. En Meicende hai tamén 3 médicos. Tamén hai que ver o ratio de usuarios que teñen para ver, porque seguramente algún dos usuarios de Meicende se vai a desplazar ao centro de Vilarrodrín. Aquí, e sobre todo, en este tema que o temos falado moito ca Consellería, o tema das cartillas, os ratios, teñen un procedimento moi estricto, porque por idade, por grupo de población, tamén por historial médico, é que creo que neste sentido vamos a pedir un pouco de prudencia. Está claro que se desplazan 5.000 veciños que viñan aquí, que pensaden que unha das prioridades do que é a construción do novo centro de Vilarrodrín de sanitario é a comodidade de desplazamento dos propios usuarios dali. É a comodidade. Esa xente que ahora é de Vilarrodrín non se vai ter que desplazar a Arteixo. Co cual, estamos falando dunha cantidad moi importante de cartillas, 5.000 cartillas. Entón, eu pediría un pouco de prudencia. Estamos con vos, eu entendo a moción e por eso apoiamos. E no momento que se defina exactamente a dotación de medios humanos, personais e incluso de material, sí que poderemos un pouco entrar a debatir. Nos xa estamos pedindo, non creas que non é unha petición nosa. Eu hai que decir, a nosa preocupación maior é o tema dos pediatras. Pero dos pediatras, sí, pois é a miña preocupación, pero non é a miña, é dos 313 alcaldes que pode haber en Galicia, porque non hai pediatras, e os sabedes, e seguramente vades utilizar esa arma nese sentido que falta pediatras cando o Sergas non ten ningún pediatra vacante. Non hai pediatra, ojalá, a propia Consellería é a primeira que dice, hai un pediatra que este en paro, que vai a Consellería, que se contrata inmediatamente, porque é a principal falla que teñen a propia Consellería. Cando se fai unir, en vez de 20 prazas de tal, que estará saturado, habrá que crear plazas de pediatría. Vale. Para xente esa especialidade. Non temos nada que ver na planificación. Efectivamente. Nós, dende aquí desde Arteixo, xa vamos a incidir no que os estudios de medicina da Universidade de Santiago, vamos a incidir nas prácticas do MIR, do Chuaco, do outros. A ver, pero a planificación, efectivamente, vale, pero claro, esas planificacións creo que exceden da competencia local. No, a mí a máxima, eu o que transmito aquí que a máxima preocupación que ten neste momento o alcalde de Arteixo é o tema das plazas de pediatría, porque o noso censo de rapaces é un censo que incrementa moi importante. Poderíamos falar das enfermería, de asistencia sanitaria na casa a persoas dependentes. A ver, yo vuelvo a decir, vamos a centrarnos en el Centro de Salud de Vilarrodrín, vamos a pedir prudencia. Si os vamos a apoyar, es que lo vuelvo a decir, es que en este caso... Non hai ánimo de apoio de verdade. Vale, no hay ánimo de apoyo. Sí, a ver, no hay, lo vuelvo a decir, vamos a seguir trabajando e intentando que entre todos, y vale,
las críticas de siempre, pero bueno, vamos a esperar en ese sentido a que se ponga en funcionamiento. ¿Vale? Procedemos a la votación de la moción. ¿Votos a favor? Sí. Si saben que hai que votar a favor, pero saben o que é o pasar de todo. Sí, hombre, sí. Xa saben que non interesen as cousas, que non interesen as cousas. No se entra en debate, por favor, se acaba. Mira, Silvia, a mí lo que me parece, y te lo voy a decir con respeto, es cierta hipocresía cuando la Xunta estaba gobernada por el PSOE y por el BNG, lo que hizo aquí en el servicio sanitario en Arteixo. Eso es ser hipócritas. No. ¿Qué servicio tenía cuando estaba gobernando la Xunta y cuando estaba gobernando el bipartito? Ni hubo planificación, ni incluso ni inicio de hacer el centro de salud de Villarrodriz. No seas, por favor, no seas cínica. Bueno. Dios mío, no se hizo ningún esfuerzo, no se hizo nada para mejorar lo que es el servicio sanitario de lo que era el 2000, de cuando estuvo gobernando el bipartito. Lo que pasa que queréis, a ver, es verdad, empieza la campaña electoral de la Xunta, es verdad, hombre, es verdad. Si os estamos apoyando, joder, lo único que pedimos es el respeto, sí. Y estamos todos en el mismo camino. Silvia, no puedes presuponer que nosotros, no, que vos vais a pasar, que no me vamos a pasar de eso. Pero si estamos apoyando, si estamos con esa reivindicación. Sí, hombre. No, Silvia. Sí, Silvia, dijiste que no había interés por nuestra parte. Dijiste que no había interés por nuestra parte y por nuestra parte interés. ¿Pero por qué? Es que yo no lo entiendo. Es igual, hombre, que al final los hechos pondrán a cada uno en su sitio. Sí. Y vamos bien, ¿eh? Ahora... No, pero ahí es cuando te dices ahí que no hay interés, cuando estamos, insistiendo constantemente en este tema, que la máxima preocupación la tenemos con nosotros, que apoyamos las reivindicaciones vuestras, es que, Dios mío, Silvia, es que no... Pero si estamos con... Pero Silvia, se vuelvo a decir, si estamos con vosotros en esta moción, lo único que pedimos es un poco de respeto para que lo digas. Pero Silvia, es verdad, lo único que pedimos es respeto porque digas que no hay interés. Es, de verdad, darnos la posibilidad de la presunción de que en este caso sí que estamos totalmente volcados y apoyando a la reivindicación de todos. Es lo único que pedimos. Bueno, no va a haber problema en este sentido. Está votada. Sí. Hay unanimidad. Fíjate, el follón que montamos por una emoción de unanimidad. Sí. Bueno, estaba muy tranquilo el pleno, la verdad que... Vale, seguimos, vale. Retomamos el punto número 14, es asuntos de urgencia. Vale, léelo todo. El primer asunto de urgencia que he presentado es una propuesta de la alcaldía para realizar unas concreciones en los materiales que se van a utilizar en un documento técnico de la política del campo de la Fiesta Arteixo y publicación del parque infantil, que está también en tramitación con el PAS. Los redactores del documento técnico han solicitado que se realice una concreción en unos materiales concretos. Igual el portavoz del partido del concejal sabe exactamente explicar estas concreciones que se hacen.
se intenta incluso con urgencia, según aparece en la propuesta, a fin de que se realice antes de que se apruebe el plan definitivamente. Como ben sabedes, na lei de contrato de servicio público non se poden poñer marcas de determinados materiais, así na supervisión. Entendiu o redactor do proxecto que, como estaba redactado policarbonato transparente para a cubrición da plaza, podría dar lugar a que un contratista nun momento determinado nos puxese unha calidad bastante inferior a que ele solicitando o proxecto, pola súa redacción. E é polo que solicitamos a redacción, non no número de unidades, nin no precio, nin nada, sino para que se meta unha redacción máis clara por ese policarbonato. Sabedes que son materiales que po sol poden dar co paso do tempo moi mal a imaxe e tal, pois, para que non quede ese erro de discusión co futuro contratista, un procedimento aberto, todo eso que se presentarán en empresas grandes, pois é polo que consideramos que esta é a suxerencia no mercado, nada máis. Gracias. Procedemos a la votación de la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Votos a favor de la ratificación, no? La aceptación. ¿Votos a favor? Sí. ¿Votos a favor de la propuesta? ¿Abstenciones? El segundo punto. Sí, el segundo asunto de urgencia es la moción institucional sobre, bueno, pues todo el tema del IBI. La va a leer el secretario municipal. Sí, ¿la lee entera o La moción contiene la propuesta al Gobierno de España, primero, para hacer una moratoria al Ministerio de Hacienda para que este proceso no se desenrole, se esté suficientemente valoradas las peculiaridades y idiosincrasias de los procesos de Galicia, que se modifica el decreto 1020-93 en el sentido de incluir un coeficiente de depreciación funcional entre 0,20 o 0,80 para clasificacións non residenciais destinadas aos agrarios e gandeiros extensible ainda que estas sean de uso por cese de dicha actividade. Ainda que estas estén sin uso por cese de dicha actividade. En segundo lugar, a modificación da normativa que aprueba unha exención da tasa prevista no proceso de regularización catastral 2013-2016 que desenvolva as xa ingresadas nos supostos que afecten a construccións indispensables para o desenvolvemento de explotacións agrícolas e gandeiras situadas en solo rústico ou de núcleo rural extensible ainda que estas estén sen uso por cese de dicha actividade. En terceiro lugar, a modificación da normativa para cando o mesmo suxeito pasivo sexa obxecto de diversos expedientes de regularización catastral ingrese única vez a tasa por todos os procesos. En cuarto lugar, a modificación da Lei de Facendas Locais, que establece unha exención do IBI para todas aquelas construccións de uso non residencial indispensables para o desenvolvemento de explotacións agrícolas e gandeiras situadas en solo rústico ou de núcleo rural, extensible de que estas estén sin uso por cese de esta actividade. En quinto lugar, posibilitar mediante a modificación da Lei de Facendas Locais a aplicación de tipos de gravame diferenciados no solo rústico dentro dos límites establecidos de 0,30 ou 0,90% para poder diferenciar a tributación de explotacións agrarias, gandeiras e vivendas habituais situadas neste tipo de calificación do resto de tributación do solo rústico.
instando así mesmo o Goberno de Arteixo local, en primeiro lugar, establecer o máximo permitido de bonificación do 95% da cuota íntegra do IBI para os bens inmobles unha vez establecida a actividade agrícola e gandeira como actividade de especial interese municipal de Arteixo, porque se trata de fomento de ocupación e fixación da población rural. En segundo, colaborar cos veciños afectados por esta regulación do oficio promovida polo catastro, facilitándoles información e asesoramento para presentar as alegacións que consideren necesarias neste proceso. Dime. Bueno, de verdad que en este tema quiero agradecer a todo. Sí. Primero vamos a hacer la votación de ratificación de la urgencia. ¿Votos a favor? Y bueno, lo que sí que de verdad quería agradecer, porque aunque nos enzarcemos en discusiones, pero sí que es verdad que en este caso ha habido un acuerdo unánime sobre este tema y desde aquí tengo que agradecer las aportaciones de todos los grupos de la oposición y también pues el trabajo realizado de Baldomero, que la verdad que se ha implicado mucho en este tema para poder sacar esta moción institucional, ¿no? Yo creo que esto es un paso. ¿Quieres debatir después? ¿Quieres debatir? Nada, yo de verdad, agradecimientos a todos los grupos que han participado para poder hacer esto institucional, ¿vale? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Y el tercer punto de urgencia es una moción presentada polo Grupo Socialista, moción de urgencia solicitándose ao Goberno local maior implicación coa axuda aos refugiados. Espera, Martín, vamos a ratificar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Sí. Martín. Bo día a todos. O Grupo Municipal Socialista siéntese defraudado polo Goberno local do Partido Popular ante a inactividade da nosa administración ante a posición que están a soster por refugiados sirios. As institucións europeas, e en particular en España, con un espectáculo lamentable que desbota o espírito que fixo posible a creación da Unión Europea e a falla de sensibilidade por parte do Goberno de España que aceptou a 18 dos 18.000 refugiados aos que se comprometeu a acoller. O Grupo Municipal Socialista presentou un rogo en setembro de 2015 que pedía literalmente que Arteixo formase parte da rede de vilas e cidades de refugio e que cedera temporalmente e dentro das súas posibilidades instalacións municipais co objetivo de acoller a parte dos millares de refugiados que tratan de obter asilo. O Goberno do Partido Popular do Concello de Arteixo non quixo aceptalo e simplemente se puxo a disposición do Goberno de España para colaborar naquilo que fóramos necesarios. Posteriormente, aprobamos por unanimidade unha moción presentada por Amnistía Internacional sobre este tema, que solicitaba pedirle ao Goberno do Estado dar unha resposta acorde ao problema dos cidadáns que escapan da súa terra, pero que dende as institucións europeas mírase cara a outro lado e o Goberno de España tampouco fai os seus deberes. Ademais, somos descoñecedores de algunha actuación do Concello de Arteixo neste tema, excepto as estupendas iniciativas que levaron a cabo os empregados municipais do Concello de Arteixo ou algunha entidade sen ánimo de lucro que recolle material para eles. Por todo isto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. O Concello de Arteixo se sume ao manifesto Pasaxe Segura suscrito por multitude de organizacións sociais, sindicatos e partidos políticos de toda Europa e neste sentido insta a Unión Europea e aos seus Estados membros a que ordenen a creación de corredores humanitarios e que posibiliten dende o respeto o asilo destas persoas entre os 28 Estados membros da Unión Europea.
2. O Concello de Arteixo que se implique activamente no desenrolo de iniciativas de apoio aos cidadáns que teñen que abandonar o seu fogar e o seu país amedrentados pola violencia existente. Ben, solo decir que de novo se volve a presentar unha moción ou unha petición neste Concello e supoño que moitos concellos do noso país para que se faga algo con respecto a esta crise humanitaria, a este desastre que dende logo como persoa, como cidadán, é lamentable ver o fracaso absoluto das políticas de Europa, a ver tristemente como millares de persoas están morrendo, petando as nosas portas e pedindo auxilio e que non se este facendo absolutamente nada. E como decimos na moción, hoxe quero simplemente facer fincapé aquí e que xa é a terceira vez con hoxe que preguntamos que medidas, que traballos se está facendo dende o Concello de Arteixo e queremos saber que iniciativas se levan dende este Concello para facer algo para axudar a esta xente, non? Que hoxe lles tocou a eles, os sirios, mañá non se sabe, que poden nos tocar a nós. E nos gustaría saber eso, que a concelleira nos explique, porque é a terceira vez, repito, que preguntamos e non temos ninguna resposta. Sí. Tamén moi brevemente, nos imos apoiar, como levamos facendo, calquera proposta, calquera iniciativa que trate sobre esta crisis humanitaria, como decía a compañera do Partido Socialista, tanto a nivel presentando propostas a nivel local como facendo forza para que o Goberno de España e a Comunidade Económica Europea poña medidas serias e concluyentes a esta situación. Pero nos gustaría tamén non perder de vista, sobre todo polo que se leva escoitado, e o teño que decir, incluso na rúa, mentalidades retrógradas que pensan que realmente destes refugiados que realmente fuxen do seu país e da guerra realmente entran en Europa para atentar, non? Eu creo que quero recalcar aquí, porque o vimos estes días en Bruselas, forzas extremistas manifestándose en contra desta situación, pois, como digo, creo que non debemos de perder de vista tamén a idea de concienciación e a idea de sensibilización para que non o dudo, desde logo, Arteixo e os nosos veciños non teñan esa idea que, por desgracia, se está vendo, como decía antes, en forzas extremistas noutros lugares. Por lo tanto, reiterar o noso apoio á moción que presentan os compañeiros do Partido Socialista. Moitas gracias. Imos ver, a min varias cuestións, e non por... Bueno, ou sí, por incluso crear algún tipo de polémica, non? Porque resulta non rechamante que se pidan explicacións ás institucións polo que non están facendo, non? A mí o que me chama a atención de isto é que aquí non se faga mención a que posteriormente a este manifesto houbo un acordo entre a Unión Europea e Turquía, un país superdemocrático, con un presidente ultrademocrático que pecha xornais que o critican, que vulnera os dereitos laborais, que vulnera o dereito de folga, que pecha televisións e radios tamén, porque falan mal del, polos que a Unión Europea se compromete a darlle 3.000 millóns de euros a cambio de expulsar refuxiados, é dicir, de botalos de Europa, para tapar as miserias que ten Europa, non? E o máis curioso de todo isto é que isto foi asinado por todos, absolutamente por todos os Estados membros. Entón, de que estamos falando? Claro, porque eu non teño ningún problema en asinar este manifesto que asinou moitísima xente, pero que dende ese manifesto non se ten camiñado cara adiante, tense retrocedido nos dereitos. Pero é que hai máis, é que refuxiados non só hai sirios, é que tamén os hai afganos, é que tamén os hai iraquís, ou é que alguén se lle esquece
que aquí se apoiou ir a facer a guerra a uns países determinados. Porque eu, mira, a mí é que últimamente debe ser que teño o límite da hipocresía xa demasiado elevado, e entón, cando escoito a televisión e os medios de comunicación, poñome frenética, porque ao final o que menos importa a todos estes gobernos que temos, que se consideran demócratas, ao final é a xente. O que menos lles importa é a xente. E digo así de claro, non lles importa absolutamente nada. O único que lles importan son os cartos e os cartos. Esa é a realidade. Mira, até fai 6 anos ou 7 anos, Siria era un país que vivía pacíficamente, que tiña un problema interno, porque ten un señor, efectivamente, que é un dictador, que lle deixou o poder ao seu pai. E xa temos falado disto aquí. Pero fomos ali, apoiamos, ou apoiaron, quen apoiou, que se fixese ali unha invasión militar. E eu digo claramente, non porque lles interesara que ese señor fora un autoritario ou que non fose nada demócrata, porque eu ainda lembro ao príncipe de España, ao rei, sacándose fotos con ele e coa súa elegantísima muller, e a presidentes de diferentes cores deste país sacándose fotos con ele, cando era igual de dictador. Fomos ali a facer a guerra porque era un dictador e apoiamos a un suposto exército que ia contra, que agora resulta que son uns terroristas, que iso foron sempre. Pero agora, efectivamente, sabemos que temos un problema porque non podemos ir creando maiores problemas cos que xa teñen os países de orixe, por unha cuestión puramente económica e estratégica. Entón, o que está pasando en Europa é vergoñento en todos os puntos, pero non só únicamente cos refuxados que venen de Siria, como decía antes, é o con Afganistán, é o con Irak, e será o con máis cos palestinos, porque ninguén fala diso, e cas palestinas, etc. Entón, a mí o que me gustaría aquí é que hoxe saíse daqui unha declaración, pero contundente tamén, como punto na orde do día, de rexeitamento absoluto ás políticas da Unión Europea e ao tratado que asinou a Unión Europea con Turquía. É o que me gustaría que se introducira nesta moción. E a partir de aí falamos, porque en virtude dese acordo pechouse precisamente algún corredor humanitario. En virtude dese acordo só se lles dará dereito de asilio aos que sexan sirios, cando sabemos que aí hai outra xente. En virtude dese acordo vaise lle pagar cartos a un señor que é un dictador, que nos interesa económicamente porque ten 60 ou 70 ou 80 millóns de habitantes Turquía, e ao mellor interesa-nos para que no futuro sexa parte da Unión Europea. Antepoñemos os intereses puramente económicos, especulativos, por enriba dos intereses dos rapaces, dos nenos, das nenas, dos maiores, das mulleres, etc. Por lo tanto, eu creo que isto ten moito máis calado, e nós non imos apoiar ninguna moción que non fale estrictamente tamén de rexeitar ese acordo, porque creo que superou como moito o que pon este manifesto, e creo ademais que en virtude dese acordo que se asinou houve concentracións precisamente de todas esas organizacións que asinaron isto en febreiro contrarias a ese acordo, e polo tanto nós pedimos que conste expresamente. Grazas. Por certo, se podo añadir unha cousa antes da outra intervención, que se logo podemos volver a falar. Aquí tamén se pediu que expresamente, como acto simbólico, que sei que é iso, un acto simbólico, e pediuse por escrito se baixase a bandeira da Unión Europea, como símbolo a que rexeitamos, iso e que defendemos as persoas. Por lo tanto, bueno, tamén que se teña en conta, non? Bueno, despois de escoitarvos, teño que reconocer que a persona que estou moi de acordo con Chavo. Porque me parece que falou máis como persona que como dirixente político. Porque creo que calquera dos que estamos aquí nós, o único que podemos facer é poñer o noso grao de area na medida do posible. Aquí son estruturas geopolíticas que nos superan a todos e que todos podemos ter unha visión moi particular sobre o tema. O único importante que eu creo, e de aí
manifestábamos o noso voto a favor do manifesto, que a mí me parece, despois de lelo, o máis é o siguiente párrafo. Por eso, pasaje seguro es la reivindicación de quienes creemos que no estamos frente a una crisis de refugiados y refugiados, sino ante una severa crisis de valores de nuestras sociedades europeas. Ese é o problema que ten Europa, os valores. Porque é moi grave, sea de ideoloxía que sea, cando se permite nun país que entre uns refugiados, que despois das eleccións eso va en contra e ganen grupos de extrema dereita que poden reventar unha sociedade democrática en países perfectamente democráticos, porque entran no xogo. Eu estou a favor, e creo que o grupo de goberno do Partido Popular e todos os concelleiros, tamén vos, estamos a favor de que ninguén, como di aquí, que ninguén sufra, que non haxa unha morte máis. Todos estamos a favor. E creo que nos supera a nós esta situación. Totalmente. Creo que o Concello de Arteixo non ten Ministerio de Asuntos Exteriores. E digo un pouco en contestación ao Partido Socialista. Para ter medidas. Nós podremos actuar, onte se vi publicado na prensa que España vai acoller a 5.000 sirios. Os cálculos que aplican é de que vai recoller a 5.000 sirios. Na medida en que o Ministerio de Asuntos Exteriores é quen coordina isto, fa unha petición e se obrigue, o Concello poñerá os medios, que foi o compromiso que xa se adoptou no momento. Ora, entrar en cuestións de geopolítica, geoestrategia, por certo, España non invadiu Siria, nin invadiu nada. O problema dos países árabes é moi superior a todo isto. E vendo os anos 40, despois da Guerra Mundial, e saben perfectamente que non é unha cousa, ora un ditador ou non, e se era mellor un goberno ou non, porque Erdogan ese que tanto critica, se era o amigo de Zapatero que gobernaba con vos, co BNG. Tamén vos estades a discutir, perdona, vos votastes o BNG a favor de ZP, sí, no Parlamento, sí, bueno, votastes. Entonces, toda a geopolítica podemos facer toda a actividade, se podemos encher páxinas. O triste é as persoas que morren. E o triste son as persoas que sofren. E por eso digo que nós apoiamos o manifesto. Porque creo que todos somos seres humanos. As solucións eu non as sei. Eu non sei a solución. O único que podo dicir é que na medida en que o Concello, en que nos pidan ao Concello que teña que pedir a axuda e os medios, este Concello poñerá os medios que teña a súa disposición para intentar solucionar ese problema. Nada máis, moitas gracias. Ben, agradezco o apoio á moción, pero sigo esperando a resposta por parte do Goberno do Partido Popular de Arteixo sobre que medidas ou fixo ou pensa facer con respecto a axudar a esta xente, a poñer medios ou a poñerse a disposición das ONGs que traballan ou facer dende a Concellería un servicio de axuda, de cooperación con aquelas organizacións que están levar a cabo este traballo. Hai moitos concellos da comarca, non tan lonxe daqui, que están levando a cabo, pois asumindo dende o concello esa organización, poñéndose a disposición e organizando con ONGs as posibles axudas. É moi bonito vir aquí ler unha moción presentada por Amnistía Internacional e que todos aprobemos e logo non facamos absolutamente nada. E repito, nós presentamos un rogo en setembro, aprobamos esa moción presentada por Amnistía e pedimos aquí que Arteixo se unise ás cidades de refugio, que nos explicasen que hai en Arteixo, si temos algunhas cousas para poder axudalos, que vías podería utilizar o Concello para axudar a estas persoas. E hoxe volvemos a preguntar, volvemos a presentar isto. Estou totalmente de acordo que non temos, nin é necesario facer aquí un máster en política internacional, nin moito menos. Dende logo, como europea, me sinto moi defraudada por todo o mal que están facendo a respecto deste tema. Pero eu simplemente, como veciña de Arteixo, me pregunto que dende o meu concello a donde me teño que dirixir para axudar, para poñer o meu gran de area. E, polo que vexo, o Concello de Arteixo sigue sen resposta. Non me dá ninguna resposta, non teño ninguna resposta a como facelo. Eu, como persona, teño que buscar un ONG. Sei que en Arteixo pois os traballadores levaron unha iniciativa moi bonita, moi importante, e sei que o día 2 de abril
En Arteixo hai unha ONG que se presta non baixo a recoller todo tipo de cousas, de roupa, de alimentos, etc. Entonces, eu creo que seguimos sin resposta, é o único que vexo hoxe aquí, que seguimos sin resposta dende o goberno local de Arteixo, que traballo, que iniciativas toma con respecto a este tema. Nada máis. Gracias polo apoio, todos modos. Tamén o tratado con Turquía. A emenda sigue o mesmo trámite que a moción, dixena de viva voz. Como se nos deu no último minuto, non nos podemos facer por escrito, sí, pero se queredes volvo a propoñer. Propoño que se inclúa como punto terceiro o rexeitamento da corporación o acordo do Tratado da Unión Europea con Turquía. Nós só nos estaríamos de acordo se se votaran independentemente dos puntos. Porque nós, por exemplo, eu, con todos os meus respetos, eu non estou en contra do tratado, entendo que é ampliamente millorable, en moitos aspectos entendo que non estou en contra de entrar contra ele, porque entre outros foi ratificado por todos os países e encontraron xente que nos goberna aos 25 como a mellor solución. Probablemente houbera outras, pero a mí non me corresponde valoralas. Entonces, o sentido da moción, por iso falo, ten un sentido moi claro, que é o apoio ao manifesto que todos lemos, que está aquí axuntado e que creemos que é perfectamente válido. Entender o acordo Turquía-Unión Europea, eu non o teño lido, non o conozco na súa extensión, por lo tanto non podo rexeitar. Ten algo máis, a moción, ten un punto segundo, donde se pide unha Iniciativas de ciudadanos que teñen que abandonar o seu fogar e países afectados pola violencia existente, correcto. Se vos pregunto ademais, vostedes que o que estades facendo, nós tamén podemos votar a favor da moción e, sin embargo, vos non estades explicando esa parte. Perdón, xa expliquei. Eu non vou entrar en debate, collemos os turnos e falamos, para eso están os turnos. Para favorecer que a moción saia aprobada e que non haxe ningún problemas, vamos a deixar así, en tal caso, se alguén quere presentar alguna outra cousa que presente. Nese momento mostraremos as cousas. Sí, non, simplemente decir o que dixen antes. Eu creo que si contestei ao que está a facer desde o Concello. O Concello, contestei, o Concello pon a disposición na medida que lle pidan os medios que teña. Cando haxa unha petición, vai poñer a petición. Nós non temos Ministerio de Asuntos Exteriores. Nós non podemos implicarnos máis que como fixeron os traballadores a motu propio. Nós podemos destinar un plan de orzamento municipal, por exemplo, destinar unha partida para ingresar a unha ONG ou tal, por acordo de todos os grupos políticos. Pero despois non poderemos facer moito máis, porque non temos competencia. E creo que me podedes entender. A partir de aí, calquera iniciativa que se pida, no cual necesite o apoio do Concello de Arteixo, porque é certo que os traballadores municipales fixeron a súa iniciativa, pero foi co apoio do Concello de Arteixo, e así o reconoceron. E nós agradecemos a iniciativa que fixeron, pero foron os servicios municipales de Policía, Protección Civil, Obras e Deportes, todos os que se implicaron na execución do tema, cos cartos de todos. Entón, nós axudaremos e implicaremos todo o que poidamos. Moitas gracias. Aunque yo creo que hay cuestiones de este debate que también a nosotros pues, son demasiado complicadas y de estrategias, lo que dices, de geopolítica. A ver, lo del Tratado de Turquía, yo creo que eso requiere un análisis. Es verdad que viene del gobierno central, está el gobierno en funciones, creo que se faltó una posición, ¿no? Una posición conjunta. Pues yo creo que eso, pues, oye, se puede en cada sentido, cada uno que tenga su pensamiento, pero no vamos a poner introducirlo aquí. Creo que, y también es el debate que está... Sí, pero bueno. Sí, yo respeto tu opinión, Silvio. Lo que pasa es que nosotros no tenemos la posición del gobierno y del Parlamento, pues es la que define un poco ese tema. Nosotros aquí yo creo que, lo que decía José Ramón, no tenemos competencias o Ministerio de Asuntos Exteriores. Y sobre...
Sí, personas todos, y estamos todos de acuerdo. Totalmente de acuerdo, sí. A ver, yo hay una oído ser que, bueno, sí, hay una cita que sí que quisiera también decir, que yo creo que, para mí, personalmente y como persona, refleja la situación que se está viviendo, ¿no? Que dice así, que cuando los que mandan pierden la vergüenza, los que obedecen pierden el respeto. Y yo creo que en este sentido es lo que está pasando, ¿no? Es las desuniones que hay en la comunidad hace que la población pierda el respeto hacia los que nos gobiernan y bueno, pues en ese sentido es grave. Yo lo único que sí que creo también el debate de la bandera, cuando los que obedecen pierden el respeto, esa... La placita es... Claro, es una cita anónima, sí. Pero es complicado, pero refleja bien esto. Cuando los que mandan pierden la vergüenza, los que obedecen pierden el respeto. Los que obedecen pierden el respeto cuando los que mandan pierden la vergüenza. Bueno, acabamos ya, que si no, y hoy era un pleno rápido. Procedemos entonces a la votación de la moción. No acabamos el debate más. Las jornadas interculturales y la temática, y lo que vamos a hablar en este caso pues va a ser de esta situación actual, ¿vale? Vamos a tener invitados, vamos a hacer videoconferencias con otros países y vamos a entrar un poco en hablar de esta temática, entonces estáis invitados a ello. Sí, estamos en ello. Sí. Procedemos, votamos la urgencia antes, sí. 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 Vale. Procedemos a la votación de la moción. ¿Votos a favor de la moción? ¿Abstenciones? Vale. Pero sí, con respecto al punto que usted después, ¿vale? Sí. Ya, vamos ahora. Solo las preguntas. Control dos órganos de gobierno, dación de contratos de quietos e bandos citados pola alcaldía, presidencia e de asunto de goberno local. Rogos e preguntas. Fueron aprobadas las actas de Junta de Gobierno del 27 de enero, 3 de febrero, 11 de febrero, 17 de febrero y 24 de febrero de este año. Las resoluciones de la 362 a la 739. Preguntas. Ben, temos unha pregunta e un rogo. A pregunta versa que tras varias queixas que recibimos a semana pasada, hai 2 semanas, de varios veciños da zona das Viñas, queríamos saber cal é o motivo de que desapareceran arbustos que se plantaron cando foi a remodelación da Praza das Viñas e se esas especies se van a repoñer. Non sei se quere o alcalde que lea o rogo tamén ou primeiro as preguntas. Todo? Leo... Sí. Ben, esas son as dúas preguntas ao respecto da Plaza das Viñas e despois temos un rogo que di así, que en diferentes zonas de Sores, como na Barreira e o camiño que vai dende a estrada xeral que vai a Rañobre hacia a Rúa San Martiño, se veñen producindo desprendementos de terra e pedras que poden ocasionar serios danos tanto a persoas como a vehículos que circulan polo lugar. E rogámoslle que inmediatamente poñan solución a este tema naquelas zonas públicas e que insten os donos das propiedades privadas que de forma urxente tomen as medidas necesarias para evitar esta situación tan perigosa. Podemos asuntar fotos se queredes ou las pasamos e realmente a situación é bastante preocupante. Moitas gracias. Ben, vou ler, digamos, as preguntas que fixemos. Van 3 preguntas sobre o Castro de Pastoriza máis un rogo.
E logo, outro rogo sobre o tema da Comisión de Festas que estes días estivo na prensa. Ben, comezo o do Castro Pastoriza. Dentro das normas subsidiarias do Concello de Arteixo aprobadas en 1995 e a falta do Pexón, existe un apartado dedicado ao patrimonio do Concello de Arteixo no que se inclúen distintos monumentos e xacementos. Isto lévanos a falar do Castro de Pastoriza, que días atrás sufriu a alteración que un xacemento das súas características non debe sufrir, aínda máis se pensamos que é un xacemento singular dentro do mundo castrexo, tamén como era o de Cabo Cociñadoiro. O Concello de Arteixo está a mirar para outro lado cando se fala de patrimonio cultural que atinxe a historia de Arteixo. E segundo a Lei de Patrimonio, no seu artigo número 4, di que os concellos teñen a obriga de protexeren, defenderen, realzaren e daren a coñecer o valor cultural dos bens integrantes do patrimonio cultural de Galiza, que radiquen no seu termo municipal. Ademais de que lles corresponde adoptar en caso de urxencia as medidas cautelares necesarias para salvaguardar os bens do patrimonio cultural de Galiza que visen o seu interese ameazado. Por todo isto, preguntamos: cales foron as medidas cautelares necesarias para salvaguardar o Castro de Pastoriza adoptadas polo Concello até o día de hoxe? Deu o Concello autorización para realizar as labores dentro do ámbito do Castro de Pastoriza? Van adoptar algunha medida, visto o sucedido co Castro de Pastoriza e co resto do patrimonio histórico artístico de Arteixo? Ademais destas preguntas, temos un rogo: que inicien o proceso de compra dos terreos do Castro de Pastoriza para que non sufra máis deterioro e poder así consolidar e poñer en valor o patrimonio cultural da zona norte do Concello de Arteixo e en concreto da parroquia de Pastoriza. Leo o seguinte rogo tamén. Sí, o que vou ler agora, sí. Nestes días lemos nos medios de comunicación a situación en que está a comisión que organizaba as festas de Arteixo e que contaba cun convenio nominativo de 31.000 euros. Segundo os datos aparecidos na prensa, teñen unha débeda que ascenden a uns 60.000 euros e o Concello anunciou que seguramente terán que devolver os cartos adiantados do convenio das festas de 2015 e que será a Administración quen organice as de 2016. Diante desta información, o BNG ten moitas dúbidas de cales foron as causas que ocasionaron este problema. O Concello aprobou en varias anualidades convenio nominativo coa Comisión, concretamente en 2014, xa tiveron problemas para xustificar a subvención por mor de 2 pagos que por lei se deberían ter feitos por transferencia bancaria e non se fixo deste xeito, tal como recolle a legislación vixente. Resulta sorprendente que no convenio aparece esa obriga en cando menos 2 ocasións, máis. Aínda, así non se cumpriu o legalmente previsto. Por este motivo, a interventora emite un informe desfavorável en forma de reparo que o alcalde resolve e non pagábaselles os 31.000 euros. Non temos constancia que na xustificación en ningún momento se fixese mención a ninguna débeda nin que o Concello lle pedise documentación a maiores. Chama a atención que agora se diga que van ter que devolver a primeiro pago do convenio de 2015 e que non van poder cobrar o segundo xa que non teñen presentadas as xustificacións. É sorprendente que non se coñecese con anterioridade a situación económica, tendo en conta que a Concellaría de Festas forma parte da Comisión de Seguimento do Convenio. Por outra banda, tamén é curioso que en ninguna das anualidades, tendo en conta que se trata dunha subvención pública, o Concello non solicitase o cumprimento do artigo 30.4 da Lei de Subvencións e que, tendo en conta a cuantía das subvencións, tampouco nunca fixese ninguna fiscalización posterior, tendo en conta os problemas que xa parecían existir. Por todo isto, rogamos que se nos explique cal é a situación do expediente da subvención de 2015 nestes momentos e que se nos indique cales son os motivos de que nunca se pedise por parte do Concello as contas da entidade na súa totalidade e non únicamente a parte correspondente ao convenio. Que se nos diga que se en algún momento se pediu
que se justificase outras fontes de financiamento, tal e como indica o artigo 30.4 da Lei Xeral de Subvencións. Cal foi o orzamento total das festas do Apóstolo e de Santa Eufemia en 2014-2015 e que gastos correron a cargo do Concello? Se informou a Concelleira de Festas en algún momento de cal era a situación en que se atopaba a comisión, tendo en conta que formaba parte dunha comisión de seguimento do convenio. Dúas cousiñas. Primeiro, como novo debate, simplemente non é para forzar máis debate en absoluto, sino felicitarnos por un par de cuestións que creo que son importantes, que a capacidade que tivemos de diálogo con respecto ao tema do IBI para chegar a un acordo que eu creo que é moi importante para o Concello de Arteixo e sobre todo para aqueles bens inmobles do sector agrario que van a ter a partir de agora unha bonificación do 95% gracias ás medidas que vamos a tomar por parte do Concello. Por lo tanto, agradecer a Baldomero a súa capacidade de diálogo e de chegar a acordos e felicitarnos a todos pola medida. E, noutro sentido, tamén felicitarnos pola carta recibida por Xestur confirmando unha separata do proxecto precisamente para levar a cabo a urbanización do que é a CP 512 polo paso do polígono Alborás, algo moi demandado polos nosos vecinos. Como antes non tuve un debate, quería favorecerlo simplemente felicitarnos porque creo que é un pleno nese sentido pois que redunda en cousas importantes para o noso Concello. Nos presentamos, ademais o presentamos fora de tempo, como un problema o martes cando quixemos presentar unha serie de preguntas moi simples e un rogo. As preguntas veñen en relación co tema da Escola de Música e da posta en funcionamento do Banco de Instrumentos. Sabemos que o Grupo de Goberno quere leválo a cabo, pero nos extraña moito a demora e que a día de hoxe non teñamos máis información sobre o tema. E, de feito, por eso incluímos dentro das preguntas un modelo que non ten por que ser este en absoluto de un reglamento para un servicio de préstamo de instrumentos, precisamente para preguntarlle a Concelleira, neste caso de Educación, que ahora ten a competencia sobre esta materia, de cal é a situación do futuro Banco de Instrumentos, para cando contan ter un funcionamento, e cal vai ser o sistema utilizado para a súa posta en marcha. E dende aquí, ofrecernos unha vez máis para colaborar, cando teña unha base, se quere, falar para buscar o mellor método, porque seguramente que 4 ollos ven máis que 2 e podemos tamén aportar o noso grau de area nun sistema de funcionamento que a propia Federación Española de Municipios e Provincias considera básico para o funcionamento dunha escola de música para xente que non ten recursos e tamén para aqueles instrumentos que son moi costosos e que non abondan demasiado para poder favorecer a que o Concello os teña na súa propiedade, tipo fagote e cousas así. Logo presentamos un rogo que ven a ser reiteración do presentado o mes pasado, porque pedíamos que o curso de Arteixo, que o Concello de Arteixo personase a Xunta con relación ao curso básico de utilización de produtos fitosanitarios. Sabemos que se nos contestou que na oficina de Cambre se vai a levar a cabo, pero sabemos tamén que aquí hai máis de 100 solicitudes para leválo a cabo e que dende Cambre lle contestan que van a dar as prazas con prioridade a aqueles que sexan profesionais do tema. O que nos pedimos, e de feito lle dixemos no seu día o Concelleiro de Participación Cidadana, que están facendo outros concellos, creo que o acaban de facer tamén, non sei se é en Laracha ou algún concello próximo, contratar directamente por parte do Concello de Arteixo a unha empresa especializada no tema que teña as certificacións oportunas, porque xa estamos vendo tamén que hai problemas co tema de que hai moito intrusismo, que se fixera por parte do Concello de Arteixo o curso e que se lle pudese dar a todos os veciños que o solicitan independentemente de se son profesionais do sector. Por lo tanto, no seu día facilitamos empresas que se dedicaban a eso para darlle o Concelleiro de Participación Ciudadana e volvemos a pedir e queremos que ahora, vendo que hai xente que se poda quedar fora, que fixese o curso propio Concello de Participación Ciudadana, nada máis. Bueno, vou intentar respostar o antes posible, vou intentar ser rápido. O robo de echaron sobre a Praza das Viñas, as plantas secaron, ben por inclemencia, porque non se adaptaron, a Concellería de Medio Ambiente está mirando se plantan exactamente as mismas ou se modifican outras e se habrá unha repoblación correspondente. En canto ao tema de suelo, bueno, sabemos que o suelo está nunha orografía particular, cun urbanismo particular, con unhas construcións
tamén antiguas, entón estamos facendo dúas medidas. Unha desde a Concellería de Obras, a través do presuposto municipal e dos convenios do Porto, que é mediante a cesión de terrenos, a consolidación deses valados, eses muros para evitar desprendementos, pero sempre cando o viario público, que é un dos problemas que ten Suevos, é grande, e tal, ou ben, se non queren ceder, que sea a Concellería de Disciplina Urbanística que incoa os correspondentes expedientes. Non obstante, no día de onte, en Suevos, pues simplemente un pequeno derrumbe e non foi tampouco unha cousa. Sabemos que hai un problema, que son, por ser valados antigos en pedra, e complicados. Estamos traballando nelos e penso que xa fixamos algunhas actuacións e seguiremos ao longo deste ano. Xurxo, en canto ao tema da Comisión de Festas, anda vello, por ser moi longo, tanto as preguntas como o tema, reunirase con vos, explicaramos personalmente por que é un robo, vale? O tema do Castro de Pastoriza, explicar que nós estamos actuando dentro dunha segunda línea que xa expliquei aquí, con motivo dun porcento cultural, en pôr en valor o patrimonio histórico arqueolóxico do Concello de Arteixo. Xa temos contactado co Consello de Cultura Galega e con a Universidade de Santiago para facer un primer investigación sobre os castros de Arteixo e despois enfocado máis con a Pastoriza, que xa non sería excavación, sino que sería consolidación e limpeza, e a partir de aí poñerse en contacto cos propietarios e chegar a algún tipo de acordo para conseguir eses terrenos, porque a verdade é que a lei propia, a lei de patrimonio da Xunta, deixa pouco que facer neses terrenos que lles quedan prácticamente inservibles. O Concello... comentando de que, perdón por la interrupción, pero de que iden ese camiño. Sí, estamos traballando, sí. Xa sabes que falei contigo personalmente do tema, estamos traballando nese tema. Precisamente vou para Santiago por ese tema, porque teño prisa para marchar, porque teño unha reunión tamén sobre ese tema. Vale, entonces, en medidas, o Concello non dou ninguna autorización para tal nin nada, é un tema que se personou directamente o Seprona a través do tema, e nós aí non fixemos nada máis porque xa eles deron conta directamente polo cauce, co cual a nosa personación non precisa. O Concello terá que estar vixiante. Pero vixiante estamos. Se producen a... Vixiante estamos e seguiremos o proceso. O que che quero dicir é que nós, en un momento, non fixemos. O que podamos, sí. Vale. Martín, en canto a Escola de Música, sabes que foi no orzamento xa unha partida presupuestaria para iniciar ese banco, que xa foi un acordo plenario. Agradecemos este regulamento de préstamo de tanque que o estudiará a Concelleira e miraremos cando empezaremos co banco. Intentaremos empezar para primeiros do curso, para setembro, pero xa podemos toda a compra iniciada e xa co regulamento que terá que vir a pleno para aprobarse, a ver se damos conseguido no inicio do curso que ven. E despois, en canto ao robo, xa contestei tamén no pleno anterior de que o Concello vai organizar un curso de 20 euros onde vai haber, se vai pagar 6 euros ou 8 euros que é de taxa, 8,5, non polo curso, xa contestei no anterior, e faremos un curso xa a través da Xunta de Galicia, que están dicindo, en vez de unha empresa. Vale, faremos este curso inicialmente, a ver como vai. Temos moitas dúbidas das empresas que fixeron e cursos privados por aí que fixeron da súa legalidade. É un tema moi delicado, vamos a ir neste camiño, cando teñamos máis avanzado poderemos ir de outras cousas. E penso que con isto xa contestei. Moitas gracias. No, ya. Sí, quería falar claro y sí, yo solo quiero hacer un pequeño matiz sobre el tema del Castro de Pastoriza. Es verdad que donde se produjo la tala no fue directamente en el Castro, fue en la zona de protección, en la zona de policía. Sí. Entonces, y es verdad que también sí, y no se puede tocar nada, pero bueno, dentro de lo que podría ser más grave que actuaran directamente, cortando la tala directamente sobre donde está el Castro. Esto es una zona de protección que tiene que estar protegida y que en ese sentido pues, no ha sido correcta, no han pedido los permisos, ha actuado el Seprona de oficio y bueno, pues tendrán su correspondiente sanción. Yo lo único que hacer una reflexión, porque cuando decís que iniciemos lo que son las negociaciones para comprar los terrenos, claro, a mí lo que me preocupa es que en Arteixo hay 18 castros. Entonces, claro, ese proceso habría que a lo mejor tratarlo de una manera un poco más conjunta, porque puede haber castros o puede haber asociaciones o incluso vecinos que también quieran un poco reclamar que pues, se compren esos terrenos de expropiación o que se haga una modificación urbanística o algo para adquirirlos el concello. Estamos hablando de 18, es difícil actuar nosotros. Es verdad que hay una programación, que es verdad que el Castro de Pastoriza es uno de los más importantes que hay, pero bueno, sí que tenemos que tener un tratamiento común a todos los vecinos. A ver, evidentemente, eso cando proponemos isto sabemos que hai máis casos.
Pero bueno, isto podemos, quedaría tamén debate aquí, pero podemos falar nunha xunta de portavoces, podemos traer a próximos plenos, ou... Sí, yo creo. Yo estoy de acuerdo contigo, aparte es un poco lo que decía José Ramón, está iniciando los estudios con representantes de la Universidad de Santiago, especialistas en este tema, para un poco pues ya iniciar un procedimiento de ver exactamente lo que podemos tener allí en el tema del castro de Pastoriza, está iniciando eso. Y en el tema de los fitosanitarios, como José Ramón tenía mucha prisa, sobre todo, y por parte de la Consellería de Medio Ambiente, se va a hacer el tema del curso aquí, en ese sentido, donde un curso oficial aquí, sobre todo para evitar esos problemas que había, que todos sabéis, de ir a León, ¿no? Y encima que hasta cierto punto no se sabe si es legal. Pero fue el robo de Martín. Sí. Sí, pero ahora Sí. Pero es, sobre todo hubo los desplazamientos de la gente masivamente a León, donde se hizo un curso que no era correcto y ahora lo tienen que hacer lo que son las instituciones aquí, ¿no? En ese sentido. Y bueno, pues de mi parte, nada más agradecer. Es verdad que ha sido un pleno donde ha habido acuerdo casi unánime, agradecerles también a la oposición y bueno, vamos a dejar a Pablo que hable. Lo único, Martín, los ruegos y las preguntas, a ver, hoy las transigimos, pero intentar ajustar a los... Nada, además de esa cuestión de orden, ya fuera de acta de todo. Con respecto a las mociones de urgencia, os quería... Sí, por mí sí. Para que pueda hablar, levantamos la sesión.